Nas escalinatas da Subdelegación do Goberno en Pontevedra recordouse este mediodía a Fadua Car, a muller de 41 anos, asasinada a pasada fin de semana pola súa parella sentimental en Moaña. Ela vivía na parroquia pontevedresa de Salcedo co seu fillo. Temos que reconocer que hai un certo fracaso porque esta situación non mellora, sigue incrementándose o número de víctimas e temos que facer o máximo esforzo para que esta lacra remate, non? Un único asesinato é un fracaso público, un fracaso do ámbito público, dos distintos gobernos, de todos os gobernos, de todos os ámbitos de goberno, e desde logo un fracaso como sociedade. Pero, bueno, eu quero defender aquí que a loita ten sempre que ir máis alá dos discursos, necesita, como sempre, fondos, necesita orzamentos e BOE. Había 2 anos que Fadua Car chegara a España procedente de Marrocos. Sobre a súa nacionalidade fixo hoxe unha reflexión o subdelegado do Goberno, alertando da dobre vitimización da muller inmigrante. Eu creo que como sociedade teríamos que reflexionar que tería pasado si o asesino fora un cidadano marroquí con antecedentes por violencia de xénero e a muller asesinada fora unha cidadana española, non? Cal sería a reacción do conxunto da sociedade e desde logo de algunhas forzas políticas que estou seguro que anteporían pois o cortoplacismo, non? Desa discusión fronte á inmigración, fronte ao que é o feito fundamental, que efectivamente tentar evitar entre todos que as mulleres sean asesinadas por cuestión de selo. O crime produciuse na madrugada do sábado en Domaio, no concello de Moaña. O presunto asasino, un veciño do municipio de 47 anos, conduciu o vehículo no que tamén é a vítima. Segundo o relato de testemunhas, o home acelerou o coche dirixíndose cara ao mar, onde finalmente caeu. Está en prisión provisional sen fianza. O presunto asasino, pois, bueno, lamentablemente era un cidadano español que tiña xa unha condena por violencia de xénero, aínda que neste momento pois estaba xa despois de cumprir esa condena e de pasar o tempo que legalmente pertinente fora, digamos, do radar. Da mesma maneira que a muller non estaba tampouco no radar de violencia de xénero, non? Con Fadua son xa 37 as mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas no que vai deste 2024 en España, 3 delas en Galicia. Na provincia de Pontevedra cumpríanse 15 meses sen que se rexistrara ningún crime machista.